Esta era a última conferencia deste ciclo de conferencias do Seminario Internacional de Lingua e Literatura. Antes de nada, agradecer a Carlos por estar aquí connosco. E vou presentar agora a unha alumna que vai presentar a Carlos, para que coñezades un pouco o contexto. Entón, con todos ustedes, Nicolás Chesculudo. Bos días. Hoxe pues voy a presentaros un pouco quién es Carlos Cayón. Y bueno, voy a comenzar a leer porque si no, no soy capaz de hablar en gallego. Todavía. Ainda. Bueno, Carlos Cayón é un político, mestre e filólogo que naceu en Santa Uxía de Ribeira, que é un concello da Coruña, o 26 de agosto de 1978. Cayón licenzouse en Filoloxías Galega, Portuguesa e Románica pola Universidade de Santiago de Compostela e doutorouse na Universidade da Coruña. Posteriormente, comezou a traballar como profesor de Lingua e Literatura Galega e Lingua Portuguesa no CPI Afonso VII de Caldas de Reis e no EIS de Bertamiráns. Así mesmo, exerceu como profesor de Xeografía e Historia no Instituto Español Giner de los Ríos de Lisboa. A parte disto, cabe mencionar que, despois de presidila durante 12 anos, Cayón agora é presidente honorífico da Mesa pola Normalización Lingüística, que é unha organización que loita pola galequización da vida pública e normalización do galego máis importante de Galiza. Agora, respecto ás obras que escribiu, Cayón produciu diversos traballos centrados na sociolingüística e máis nos estudos literarios, cos que gañou varios premios. Pero hoxe gustaríame nomear un deles, o Libro Negro da Lingua Galega, escrito en 2022. Unha obra que se centra na represión existente cara á lingua galega desde 1543 ata a actualidade. Segundo o presidente da Editorial Xerais, Fran Alonso, esta obra axudará a desmentir tópicos sobre o idioma. E como non é o mesmo contalo que vivilo, deixovos co gran Carlos Cayón. Démoslle unha calidad benvida. Ben, pois agradecidísimos, pero podo aproveitar un segundiño. Mira, sei que somos multitasking as persoas que estamos aquí, entón se pode ser unha cousa que vin que se fai sempre no Brasil cando se presenta un libro, é pasar o libro para que a xente vexa, entón, penso, agradecidísimo. Podes aí... No mundo actual sempre temos que estar facendo varias cousas a un tempo, eu sei que hai de ser capaces de iso de botarlle un ollo ao libro ao mesmo tempo que escoitar así un pouquiño o que vou comentar. Aitor, podes a presentación... Aí está. Aí, agradecidísimo. En primeiro lugar, agradecido, obrigado polo convite para poder estar aquí convosco, obrigado Rosalía, obrigado á facultade por me convidar para poder partillarmos estes momentos. Para min estes días nos que estou a falar sobre o libro negro da lingua galega en Euskal Herria, aínda que nunca veño con suficiente tempo para estar en Euskal Herria e facer un pouco así máis de paseos e de calquera xeito, é un reencontro. Por que é un reencontro? Porque eu levaba tempo pensando en como elaborar un libro que explicase a historia da represión do galego, tanto collendo documentos que estaban xa en obras de investigación, mas que non facían parte do repertorio coñecido polo público xeral, como tamén dar a coñecer algúns documentos que debían deixar de estar nas sombras. E explicar, por tanto, responder á pregunta de por que motivo o galego está como está, entendendo as raíces desa situación. Mas non acababa de encontrar o ton, temía que fose un libro demasiado, porque por un lado ten que ser un libro ben documentado, non se pode economizar unha nota de rodapé, non? Porque senón sempre están as persoas das fake news, non? E dicíndonos, usted lo inventa todo, entón, é necesario, por un lado, o rigor académico, ten que ser fundamental. Mas, por outro lado, eu non quería un libro que ficase nos andeis. Eu quería un libro de combate.
un libro que servise para dar a coñecer a verdade na sociedade, mas que ese combate se basease sempre na verdade, na obxectividade. Cando encontrei o ton, cando encontrei a estrutura? Pois nunha ocasión que estaba aquí en Euskal Herria, convidado por Consello Luá, encontreime co libro de Torrealdai, do que xa escoitara falar, el libro negro de Euskera, escoitara falar dese libro, máis ao velo, dixen, é isto, é exactamente isto. E a partir de aí foi como decidín encamiñar o libro negro da lingua galega, co ton e coa estrutura que seguiu tamén o grande Torrealdai para a súa obra. É un libro, como poderedes ir vendo, pois fun sumando casos, e ao final é un libro de máis de 700 páxinas, mas grazas a esa liña cronolóxica, non, de ir explicando, o libro comeza con as primeiras 30 páxinas de explicación xeral da situación do noso idioma, de algúns dos prexuízos máis habituais, mas é así unha visión panorámica, e despois comeza cunha sucesión cronolóxica, desde 1480 até 1986. Esas dúas balizas, por que? 1480 porque é o primeiro documento, a primeira orde que explícitamente ten consecuencias lingüísticas. E ten unha dimensión lingüística clara. Digo isto de dimensión lingüística clara porque, obviamente, non toda a política lingüística, toda política é política lingüística, e non toda a política lingüística fala directamente da lingua. Por exemplo, cando os reis católicos chegan a Galiza e ordenan decapitar a moitos nobres galegos, obrigan a exiliarse a moitos outros, destrúen os castelos de numerosas familias da nobreza galega, aí non hai, son sustituídos por nobres casteláns, non hai unha orde lingüística, mas non hai política lingüística máis eficaz que esa. Ou a día de hoxe, algo que pode non parecer de política lingüística, como, por exemplo, a decisión do goberno español de non conectar cunhas vías de transporte ferroviario dignas Galiza e Portugal, cando orzamentariamente significa presupostariamente, a cantidade de diñeiro é unha cantidade de diñeiro ridícula dentro dos orzamentos xerais do Estado, e existe unha demanda para esa conexión por parte do goberno portugués. Iso, por qué? Por qué? Por que algo que é tan sinxelo de facer, orzamentariamente é tan fácil, no entanto, hai un goberno soberano dun país que o demanda, no entanto non se cumpre? Aí hai unha cuestión tamén de fondo, obviamente de política en moitos sentidos, mas tamén de política lingüística. No entanto, eu no libro só falo propiamente de lingua. Aqueles documentos que teñen unha dimensión lingüística clara, e mesmo en ocasións, aínda que haxa algunhas situacións que están no fío da navalla, e así imos explicar. Obviamente, nun libro como este, que fala desde 1480 até 1986, non dá para nos pararmos en todos os casos. Eu escollí unha serie, algúns casos significativos que nos poden dar luz sobre o conxunto. Comezamos cun documento, un regulamento do ano 1500, reparad en galego tanto é 500 como 500, mas escrito con ñ ou con NH, segundo a grafía, 1543. É o regulamento, até onde sabemos, máis antigo da Península Ibérica, que explica como golpear os nenos, sabedes que as nenas aínda estaban inxustamente excluídas da educación regrada, como golpear os nenos que falasen a súa propia lingua na escola. Que di este regulamento? Di, los jóvenes deste reino, o reino de Galiza, que é curioso, non? A min é unha cousa que me chama a atención en moitos destes regulamentos que me encontraba, cando nos prohibían o galego e nos recoñecían como reino ou como país. Eu dixo, polla, non é como os libros de texto da día de hoxe, ves os documentos da época, ainda que sexa para prohibirnos, non? Los jóvenes deste reino son sumamente bozales. Bozal, cando presentei este libro no Brasil, e falando do mesmo xeito que vos estou a falar, digo, porque tamén, onde vas con el gallego? Pois, oye, por exemplo, o Río de Xaneiro, dar unha palestra. Los jóvenes deste reino son sumamente bozales. E cando expliquei o alumnado, era alumnado de letras, que non estudaba galego nese caso, hai outros que sí, mas as diferenzas, non? A personalidade singular do galego, sabían o que significaba bozal, porque estudaran a historia da escravitude. Bozal é o escravo que aínda non fala a lingua do amo.
Los jóvenes de este reino son sumamente vozales y por eso debe exhortarse a que hablen en idioma castellano. Y no lo haciendo, pérdida de puntos. Estar de rodillas. Palmas. Palma é golpear coa palmeta, un instrumento de madeira. Se buscades unha imaxe dun mestre na idade moderna, sempre ides encontrar ou cunha vara ou cunha palma. Non, a violencia facía parte da vida diaria das escolas. A singularidade en Euskal Herria, nos países cataláns, na Galiza, era que esa violencia tamén se produciu por falarmos a nosa propia lingua natural. Palmetas. E se isto non fuere bastante, se procederá a lo máis conducente. Desde 1543 até finais dos anos 70 do século XX, sempre houbo algún neno, e máis tarde algunha nena, de xeonllos, de rodillas, nalgúnha escola do país, por falar a súa lingua propia. Iso, reparade ben na dimensión disto. Reparade ben na dimensión. Sempre. Non importa que houvese algún momento de esperanza no Estado español, non, o sexenio revolucionario, a Segunda República Española, sempre houbo violencia física nalgúnha escola do país por falar a túa lingua propia. E isto xa nos rompe con un dos prexuízos máis habituais. Non, isto ocurrió durante el franquismo. Non, aconteceu durante o franquismo. Non hai dúbida. Mas o franquismo non inventa isto. O franquismo que fai aplicar desde a coerción e militarmente unha política de lingüicidio que vén de moito antes, que ten unhas raíces moito máis profundas. Reparade tamén na dimensión disto. Este libro, ainda que pase de 700 páxinas, é un resumo. Mais, se calquera familia galega, calquera, fale galego, fale español, calquera familia galega, puidese colocar nun libro as súas vivencias lingüísticas, da xeración que o escribe, a dos seus pais, pai e nai, a dos seus avós e aboas. Só con iso, sen ir nin tan sequera os bisavós e bisaboas, tatarabós e tataraboas, daría para un libro moito maior que este. Moito maior que este. Cantas veces non nos dixeron, ai, esa palabra. Ah, no, pero hablas así siempre. Bueno, en este trabajo, pero... E te llamas Xosé, non? Cantas veces. Cantas veces. Non? Na administración, na escola. Aínda no século XXI, a día de hoxe non hai violencia física. Non? E, aínda que dos adhesivos que vos entreguei, mirades un momento, por favor. Mirades un momento. Porque nun caso ides ver o caso dunha nena que tome a peseta por falar galego e a mestra respóndelle, pois ya me debes outra. E aí veredes os Ancares anos 70. Mas reparade no outro. No que hai un neno escribindo no hablaré gallego, no hablaré gallego, no hablaré gallego. Mirade a data. Lubián, ano 2002. 2002. Lubián, que pertence á provincia de Zamora, mas que se fala galego desde sempre, o galego nace tamén ali, e o propio consejero de Educación da época recoñeceu en sede parlamentaria que eses castigos se realizaban, mas es que el gallego está moi ben como mucho para el recreo. Non. 1616, por continuarmos nunha uña de cabalo. O Consejo de Castilla, entre se estudastes os séculos escuros, os mal chamados séculos escuros, a etapa de decadencia da literatura culta en galego, aínda que son tamén séculos radiantes para a literatura popular, non? Que iso tamén é algo que nos chama a atención, eses séculos de decadencia. A xente escoitaba música en galego todos os días, algo que a día de hoxe, se na radio galega escoitas unha canción en galego na radio galega, podes xogar a lotería, podes pedir un desexo, non? Porque é unha cousa como tan inusitada, tan inesperada, que, claro, no século XVII, XVIII, normalmente, o habitual era escoitar cancións únicamente en galego. Non? Iso tamén... Mais, en fin, hai escritores que presentan libros en galego para a censura, para que ellos publiquen, e o Consejo de Castilla que lle responde, no há lugar. No há lugar. Isto tamén nos mostra, non é que hai sempre unha pulsión de vida. Este libro, ao mesmo tempo que é un libro que fala da historia da represión, tamén nos conta eses lóstregos na noite, eses raios, esas persoas que sementaron na escuridade máis absoluta para que nasesen a día de hoxe plantas, para que nasesen grandes árbores que aínda nos dan tanta forza e tanto froito. Teño que recoñecer
pode non ser moi académico isto, mas teño que recoñecer que ás veces cando estaba a escribir o libro que me emocionaba. Porque tamén ás veces eu dixía, a ver, eu fui un presidente dunha asociación que traballa en defensa do galego, da maior asociación cultural de Galiza, durante, en fin, máis dunha década. Doutor en estudos do galego e do portugués, profesor da materia. E, no entanto, moitas cousas non as coñecía. Eu pensaba, se eu, que aparte de ser profesionalmente isto, é unha cousa que me agrada, que como unha afección, andar estudando estas cousas, se eu non o sei, non, cal é a dimensión? Moitas cousas no libro xa dixen, eu non conseguín chegar máis alá. Son necesarios equipos de investigación para algúns arquivos, por tanto, se alguén está pensando en facer unha investigación sobre estudos galegos, que saiban que hai materia de traballo, que saiban que hai algunhas suculentas, mais iso, que en algunhas ocasións eu encontraba, emocionábame, non podo negar que me viñan as vaguas aos ollos pensando algúns nomes que fixeron cousas nos momentos máis complicados, non? E que sementaban pensando, se cadra, que era complicado ter futuro, eran como formiguiñas, nomes que algúns deles coñecémolos, mas cantos nomes hai que sementaron e que a día de hoxe só podemos intuir que existiron polas consecuencias, polos froitos que deixaron. 1779, finais do século XVIII, a Real Biblioteca Española, o prólogo da actual Nacional Biblioteca Nacional de España, o director, pois, en fin, chega ás súas mans o cancioneiro, as cantigas de Santa María, que son, de verdade, non o digo aquí por chauvinismo, mas son o maior monumento cultural, literario, do século, musical, do século XIII en Europa, no continente europeo. Quero dicir, a propia Biblioteca Nacional de Francia recoñece como un antecedente da banda deseñada, ou como se ilustran as cantigas, é o maior repertorio musical trovadoresco que conservamos de toda a Idade Media, un dos maiores repertorios musicais en xeral, quero dicir que é unha cousa fora de serie, esas cantigas. Mais, no entanto, claro, publicalas significaba recoñecer que o galego tivera forza na Idade Media, significaba darlle ferramentas ás persoas que querían restituir a lingua galega. E que di este señor? Extravagancia e mal gusto a poesía en galego. Podelo buscar no libro, puxen mesmo unha imaxe do libro, mas podedes buscar en Google Books, está o libro este completo, e veredes como na introdución que fai ao Mío Cid, cando decide publicar o Mío Cid por vez primeira, comeza a enfadarse cada vez máis. ¿Cómo se atreven a decir que lo primero fue el gallego? Como mucho, y además los que escribieron gallego serían troveros, copleros. No hay nada que me importe tanto como dejar claro que lo primero fue la lengua de Castilla, ¿no? Sí. Que a día de hoxe, ano 2024, obviamente o debate do prestixio dunha lingua non está aquí. Pódenos custar entender esta cuestión, mas no século XVIII, século XIX, comezos do século XX, a principal batalla simbólica estaba aquí. E por ese motivo non se publicaban obras mesmo dun rei castelán e castelanista como Afonso o Sabio, mas que rompía os esquemas, un señor, un nobre, que se enfrentou mesmo á nobreza galega, que tentou loitar para conseguir de novo a soberanía do reino, soberanía, estou utilizando un termo actual, mas entendédeme, para conseguir de novo que o reino galego fose central e dono dos seus destinos, que se enfronta, mas non tanto, un rei castelanista, a poesía toda que lle conservamos, está en galego. E hai traducións das súas obras, cando nos din que ele inventou a prosa en castellano e a poesía... Miren, é que mandou traducir tamén ao galego. Non nos queiran agora colocar desde o grande accidente de traballo dos historiadores, das historiadoras, é sempre o presentismo, non? O problema xa non é cando é un accidente de traballo, cando é algo buscado cun obxectivo político. É dicir, non, se Galicia non é nada hoy, nunca lo fue. Si el gallego hoy es tal, nunca lo fue. Pois, oyen, non é verdade. Ainda esta semana no Twitter ou no X, esta rede tan controvertida, pois tamén difundía outro tipo de fake news. Non só son outras... Pois un profesor da Universidade de Huelva dicía que ali onde nas fontes árabes din Jalaiquía, que iso provén de Galaequia e que iso quere dicir Asturias ou León. Insulta a intelixencia dun gato.
dun gato. Entón, ves en toda a documentación medieval, Galaequia, Galisa, Alaiquía. No, Asturias, León. Non, así, a cantidade... Profesor universitario, pois, oye, non, por moito profesor universitario que sexa, isto non funciona así. Ten que demostrar académicamente a veracidade do que está a afirmar. Do contrario, simplemente é un obxectivo político non colocado como un argumento simplemente polo seu propio prestixio. En fin, indo moi rápido. Finais do século XVIII, outro regulamento en Pontevedra onde se explica claramente que se deben mesmo castigando al que delinca en eso, aunque sea fuera de la escuela. Y si no, y se mostrase incorregible, lo desechará. Expulsarase da escola. Reparade, quen estudaba a finais do século XVIII? A clave era mesmo aquelas clases favorecidas, aqueles estamentos favorecidos que podían participar da escolarización, tiñan que castelanizarse. Do contrario, serían expulsados da escola. Século XIX, creación do Estado moderno. Solo se halla de hablar en las escuelas la lengua castellana, sin tolerar el uso de la provincial. Provincial era porque na época Galicia era unha única provincia, ou a división en provincias aínda é do ano 33, o particular del país. Por lo menos recoñecíanos como país, aínda que fose máis. En fin, este ademais é curioso como funciona a colonización, porque está dentro dun relatorio onde explica a pésima situación das escolas de primeiras letras en Santiago de Compostela. Como lles entraba a auga cando chovía, como tiñan un chan de terra, e fronte a esa, o profesorado, as pésimas condicións que tiñan, obxectivos, castelanizar o alumnado. Non, que isto, aínda a día doxe, é unha pregunta importante que nos podemos facer. Cando nos din españolícense, non? Como dicía Berta, españolizar os niños catalanes, a todos os euskalduns e galegofalantes, españolícense. Podemos facernos unha pregunta importante. Que gañamos con iso? Porque nos prometen montes e moreas, se les van a abrir as puertas, ábrete sésamo, non? Que gañamos? Eu pido que me digan un só pobo do planeta todo que gañase algo por perder a súa lingua. Un só. E ainda poderíamos pensar, porque eu ás veces tamén podo dicir, mire, é verdade, a min a empresa de telefonía, de seguros, o banco, póñenme problemas para os meus dereitos lingüísticos. Eu tal e como está o mundo, se cadra, ainda podría pensar, pois le hacemos un 50% de descuento en los servicios porque non le reconocemos su lengua. A ver, eu en concreto non pasaría, mas podo entender, mas se non che dan nin iso, un pouco de dignidade, non? E non hai pobo, mas ben pensemos, todos os povos, por exemplo, da África, que manteñen o inglés como lingua oficial, cando a lingua que fala a súa xente non é esa, ou o francés, que gañan? Porque son povos, nacións moi ricas e moi empobrecidas, porque teñen como oficial a lingua daqueles que lle continúan a roubar. Regulamentos, ordes, indicacións de inspección, que se valga exclusivamente da lengua nacional, ou sea, española, iso tamén nos mostra que moito profesorado, se lle teñen que dicir ao profesorado que fala español, é porque moito profesorado non o falaba. 1926, o profesorado sensible á causa do galego poderá ser desterrado, ainda que mesmo que non o fale. O último catedrático de instituto nesa situación foi no ano 1976. Foi o último catedrático de instituto no Estado español. Vemos aquí, por exemplo, un pedazo do documento do expediente dos anos 70, onde di hablar en castellano, ir a un lugar onde se hable castellano atemperaría su fogosidade. En Vitigudino, por exemplo, non podrá falar galego. Ainda no 76. Isto do 26, que é cando se crea aproba esa norma. No 36, é verdade que o franquismo non inventa unha política de lingüicidio propia, mas tamén é verdade que se crea aí un momento de barbarie, de violencia, por un lado, non a violencia de fogueiras, de asfixia, de asasinatos, de destrucción, mas a parte de desenfundar a pistola, tamén desenfundan a cultura. Temos que telo presente, sempre. E mesmo moita xente que fai traballos de recuperación, por exemplo, das nosas tradicións,
non, o que aconteceu coas tradicións galegas, con todo isto dos coros e danzas, tamén ese é tentar limpar toda esa manipulación, as gaitas galegas, con bandeiras españolas, a forma de bailar, todo iso tamén é un traballo de memoria histórica, de memoria democrática. Esta imaxe, non sei se alguén a coñece, esta imaxe é dolorosa. Vemos aí unha señora ao pé dun piñeiro, unha fotografía feita a finais dos anos 40. Esta muller é Cíntia Rei. Era nai de Víctor Casas, que era un demócrata, nacionalista galego e director dun periódico en galego chamado A Nosa Terra. Está ao pé do piñeiro onde fusilaron o seu fillo. É tan importante a muller que vemos aí como a muller que fai a foto. A muller que fai a foto é Amalia Álvarez, a viúva dun nome fundamental para a historia de Galiza, Alexandre Bóveda. Seguro que escoitastes falar de Daniel Castelao, que foi a grande figura da cultura e da política galega. En fin, é un nome fundamental, incontornável da historia do país. Daniel Castelao era a figura pública dese partido do nacionalismo galego, que se chamaba Partido Galeguista, e Alexandre Bóveda era a persoa que estaba na sala de máquinas, a fundamental para que o partido existise no día a día. A muller que fai a foto non só para acompañar a outra señora que está en proceso dun loito imposível, a loito pola perda dun fillo, senón tamén está facendo a foto porque tamén ali foi fusilado o marido de Amalia Álvarez, Alexandre Bóveda. Alexandre Bóveda é xulgado nun xuízo sumarísimo o día 14 de agosto de 1936. Condénano á morte. Danlle uns minutos para falar nese xuízo que xa estaba, en fin, desde o comezo marcado que alía ser o destino. É incrível o que di. Nun momento terrível, nun momento en que sabes que vas perder o máis importante, a propia vida. El di, mi patria natural, obrígano a falar en español, mi patria natural es Galicia, jamás la traicionaría. E ainda continúa desenvolvendo, pide que se o tribunal se mantén nesa idea de matalo, que polo menos que lle permitan enterralo coa bandeira do país. Non lle permiten. E aínda di, permítanme dicir algunhas palabras na lingua do meu país, que é unha lingua, e non un dialecto, como estaba comentando este tribunal. Hai que pensar, estar nesa situación. Cada certo tempo, sobre todo cando se chega o Día das Letras Galegas, o 17 de maio, hai o debate sobre cal é a palabra máis bonita do galego. É un debate un pouco negativo, porque obviamente é como, as curiosidades, que hablan gallego así, é aí folclorizar, é como isto que dixía Gustav Mahler, a tradición é a transmisión do fogo, non a adoración da sinsa. E o que fan con isto das palabras é adorar a sinsa. Mas ese debate en realidad non debería existir, porque a palabra máis bonita do galego está clara desde que Alexandre Bóveda utiliza esa palabra no xuízo sumarísimo en que o condenan a morte. E di, permítanme dicir polo menos unha palabra na miña lingua, esa palabra é agarimo. Agarimo, cariño, agarimo. Esa palabra é como se solidificase, como se de repente esa palabra gañase vida, gañase forza, e aínda chegase até o día de nós, até os nosos días. Mas aínda hai máis. O 14, tiñan que matalo o 15 de agosto. Mas claro, eles eran religiosos, eran cristiáns, dicíanse. O 15 de agosto é o día de Virxe María. Non o mataron. Ian matalo entón o 16 de agosto. Era domingo, eran cristiáns. Non ian matalo o 16 de agosto. E matárono na madrugada do día 17. Antes de matalo, esas horas previas son fundamentais. Son momentos estelares da historia do país. Por un lado, el pide que lle deixen pasar un sacerdote amigo para poder rezar en galego. Non lle permiten. Escribe unhas cartas, todas elas en galego.
fai algo sorprendente. Que non nos teñamos que ver ninguén nesa situación, mas algo sorprendente. Imaginemos nunha situación así o que teríamos que facer. Debuxa a súa propia esquela e pide que usen a súa esquela. E un pensa, por que motivo? Será simplemente, en fin, será para tentar simbolizar o imposible de simbolizar que é a propia morte? Non isto que dicía Freud, de que un dos grandes segredos que todas guardamos é que ninguén cree na súa propia morte. Será para tentar simbolizar o imposible de simbolizar? Non, nome, apelidos, data de nacemento, data de morte. Por que o fai? Hai unha clave. O nome. El non quería ser enterrado co nome en castelán, quería ser enterrado co seu nome en galego. A familia cúmprelle e coloca a lápida co nome en galego. E que fan os bárbaros ao longo de anos e anos do franquismo? Entran no cemiterio e profanan en varias ocasións a lápida para lle castelanizaren o nome. Se ides algún día a Pontevedra, agora ten unha lápida nova, mas mantiveron a anterior, e veredes como, aínda despois de todos os cuidados e repintados despois de cada profanación da lápida, se continúa vendo aí as tentativas de lle mudaren o nome. Aí tamén estaba a sementar. Cando alguén dubida galeguizar ou non o nome, non hai dúbida. Alexandre Bóveda deu-nos aí tamén unha derradeira lesión. Perante o trauma, e hai traumas individuais, mas a lógica dos traumas individuais é a mesma lógica que a dos traumas colectivos, quen fai o que pode, fai o que debe. Perante o trauma non hai algo preestablecido, hai que perante o trauma é encontrarse co indixerible, con aquilo que non debería acontecer e aconteceu. Perante o trauma hai persoas que necesitan ir ao cemiterio e levar flores. Hai persoas que necesitan escribir cartas ainda que non as envíen. Hai persoas que precisan escribir cancións. Hai persoas que precisan, cada unha fai o que pode. Mas perante o trauma individual e colectivo é chave darmos palabras. É a única forma de podermos facer con iso algo mellor que repetilo, algo mellor que padecelo. En fin, encontrámonos con multas como esta. Sobre isto, por exemplo, hai moita investigación para facer, estas multas de por hablar al público en gallego, a prohibición do galego na Real Academia Galega, ou mesmo a malleira, os golpes que recibiu un académico na rúa nos anos 50, despois de facer unha intervención en galego, a porta pechada, unha intervención en galego onde, ademais, lembraba a memoria dos asasinados e dos exilados no 36, porque esta tamén, ás veces podese pensar que do 36 ao 39, cando acontece a violencia, e despois, cuéntame como pasou, non? Así, ainda pode resultar un pouquiño simpático, non. A violencia é fundante e a violencia está presente ao longo de toda a ditadura franquista. Nos anos 60 encontrámonos coa principal mobilización en defensa da nosa lingua, está ligada coa Igrexa, co Concilio Vaticano II, pásase das misas en latín aos oficios religiosos nas linguas faladas. Recoñécese o vasco, ainda que fose así, non porque o quixesen, mas, en fin, o catalán, mas o galego non. O galego non, e aí a principal mobilización social en defensa do galego en estes anos ligado á demanda de que fose unha lingua admitida tamén na Igrexa. Estamos falando, por exemplo, de manifestacións, só que claro, manifestacións nos anos 60 non se podían facer, non era a paus. Entón, que dicían? Que eran excursionistas, peregrinos, eran peregrinaxes a Santiago de Compostela, coa bandeira galega prohibida, cantando o himno galego prohibido ao final, entregándolle instancias ao arcebispo para que autorizase o galego, mas, en fin, era a forma que tiñan de dicir que non eran, mas eran manifestacións. Mais un suma dous. A prohibición nos medios de comunicación, non? La nota que nos enviastes para su publicación acerca de la misa en galego non pode publicarse, non? En fin. No ano 72, últimos anos da ditadura, un taxista que aínda vive, por fortuna, aí está, puiden contar con el na presentación do libro negro da lingua galega en Rianxo,
e decidiu colocar o nome da súa vila, que é Rianxo. Ninguén di Rianjo. Ninguén, nin as persoas que poden dicir La Coruña ou así, non, ninguén di Rianjo. Soa como se alguén di Rianjo, mesmo falando en español é como, perdón, que che está pasando, non? Que pijerío é ese, non? É moi exagerado. Non, eu non coñezo ninguén, vaya, nunca eu son de Pertiño. Mas era a forma obrigatoria de escribir, era Rianjo. E el dixo, non vou poñer na porta do taxi Rianxo, que é o que dicimos todo o mundo. 48 horas para mudar o topónimo ou perdía o traballo. E de feito el tivo que emigrar ao final pola presión policial que recibiu. O alcalde franquista da vila, e como houbo presión nos medios de comunicación, dixo, es que escribir Rianxo es como un golpe de Estado en la portezuela de un taxi. O alcalde franquista, pero tiña un aire de poeta, non? Así de golpe de Estado en la portezuela de un taxi. Claro, se di portezuela, como non me dixer Rianxo. As inspeccións nas librarías galegas, desde o comezo até o final do franquismo, teñamos presente que durante a ditadura, cando se distribúen e cando se recupera a literatura en galego, é literatura de contrabando. Non é isto na trastenda das librarías que admitían, porque moitas nin querían ter libros en galego na trastenda. Non era isto de, tes por aí un Álvaro Cunqueiro, non me dará algo de Blanco Amor, non? Entendédeme. Claro, porque agora estudamos a literatura galega, mas hai que ter presente esa condición sociolóxica, de que as formas de distribución eran moi limitadas. Esta fogueira que vemos aquí é unha fogueira real de libros na cidade da Coruña. Temos a infausta honra de que o bibliocausto franquista comezou na Galiza, e eles presumían, xactábanse diso. De feito, nesta fotografía, publicaron en xornais dicindo que queimaban literatura pornográfica e antiespañola e que eles estaban realizando un auto de fe. Eles mesmos identificábanse como unha santa inquisición. Calquera libro en galego que rompese cos esquemas diglóxicos estaba nas chamas. Hai as principais editoras, especialmente a editorial Nós, o único que salvamos foi grazas a un sacerdote sensível coa lingua, coa causa galega e tamén coa democracia, que conseguiu, usando a súa sotana como salvoconduto, conseguiu salvar algúns dos exemplares da fogueira. O resto perdeuse todo, mesmo libros que sería impensável que se queimasen se estivesen en castelán. Poño, por exemplo, el conseguiu salvar da fogueira algúns exemplares dunha revista sobre arqueoloxía, sobre poesía. En Salamanca non se queimou ninguna revista sobre arqueoloxía ou poesía en castelán. Ou conseguiu salvar da fogueira algunhas páxinas que estaban para pegar dun libro que era unha traducción ao galego dun libro relixioso medieval. Claro, é impensável, non? Esas páxinas só se queimaron, o resto que el non conseguiu salvar, porque estaban na lingua prohibida. Acaba a ditadura e xa está. Agora estamos ben, xa non hai nada de que falar, acabou o problema. Non, é así. Non é. Por exemplo, aínda a finais dos 70, comezos dos 80, hai a tentativa de colocar o galego, dicir, no, ya con el vasco e con el catalán ya tenemos mucho, non? E xa o que puidesen, se era en algunhas zonas evitar o vasco ou o catalán, pois que se evitase. Mais o galego, como moito que fose unha lingua optativa no ensino, nada máis. E aí houve moitos profesores e profesoras que foron expedientadas porque se mantiñan en galego. Mesmo o ministro de Educación da época dixo nunha conferencia de imprensa, el profesorado que enseña en gallego debe ser repudiado e hasta sancionado. Son fascistas. É sancionouse. Por exemplo, unha profesora nese mesmo ano sancionouse con medio ano de sanción porque falaba en galego a nenos, ademais a nenos e nenas falantes de galego de cuarto de primaria, aínda que fosen falantes de castelán. Mas é que aínda por riba eran falantes de galego, sancionada. Ela foi un dos casos, mas hai moitos máis. Millares de persoas saíron á rúa para apoiar este profesorado e iso evitou, non conseguiu polo menos que houvese unha mínima andamiaxe institucional en defensa da lingua, aínda que esa andamiaxe institucional se basease nunha frase: conceden os direitos lingüísticos a condición de que non poidamos exercelos.
Magnífico exemplo, ano 2010. Desde hai 15 anos estamos cun proceso de destrusión desa andamiaxe. Ás veces con novas normas, outras veces simplemente baleirando de contido e de practicidade as normas que existen. Por exemplo, aprobouse no ano 2001 a chamada Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, que o Estado español, cando aproba por unanimidade e gobernando un señor chamado José María Aznar, non? Pois, por unanimidade, o Estado español acorda pois, cumprir esa carta en todo o que ten de máis positivo esa carta. No entanto, desde o ano 2001 até hoxe, onde está? Que irregularidade democrática é esa? Que o Consello de Europa cada 3 anos lle lembra ao Estado español que non está cumprindo os seus compromisos e non acontece nada. Nada. Nin medio minuto nunha reunión do goberno español, do Consello de Ministros. Nin medio minuto nun informativo. Nin medio minuto nin en Hormiguero nin en La Revuelta. Como se non existise. Como se non existise. Mas as nosas linguas existen. E como pode ser tolerável iso? Acaba de sair hai menos dun mes un novo ditame do Consello de Europa que di, por exemplo, que este decreto que se aproba no ano 2010 con toda esta oposición na rúa, máis de 100.000 persoas manifestándose, máis de 100.000 persoas, non cabían na Praza do Obradoiro de Santiago de Compostela manifestándose contra esta norma, con todos os sindicatos que están de todas as sensibilidades en contra, todos os movimentos estudantis en contra, todos os movimentos de renovación pedagóxica en contra, todas as asociacións de nais e pais, excepto unha ligada á privada, ao ensino privado, excepto esa unha, todo o resto en contra. É unha unanimidade tremenda, mas simplemente para eles era clave. Era clave que non se permitise, pois, por exemplo, o galego nas matemáticas, física, química e tecnoloxía, que a día doxe, e gostaría de que estou a dicir fose unha hipérbole, a día doxe está prohibido. Non se poden imprimir libros de texto en galego, de matemáticas, física e química e tecnoloxía. E máis, podedes googlealo despois. No ano 2010, o goberno galego debate que facer cos libros de texto, porque o anterior goberno comprara libros de texto gratuitos. E, por tanto, todo alumnado de educación secundaria obrigatoria tiña libros de texto de matemáticas en galego. E hai un debate no Consello da Xunta que facer con eses libros, e o que deciden é afastalos, que se destrúan. Iso non sai en ningún medio de comunicación. Reparade no seguinte, non é só que se afasten, que se destrúan, que se inutilicen libros de texto por estar en galego. Que tipo de goberno decide inutilizar libros? Gratuitos. Co mesmo, quero dicir, non había mudanza legislativa. Simplemente o que obrigaron foi a mudar a lingua. Podedes buscalo en Google. Non, porque a pesar de que non saia nos medios de comunicación de masas, existiu. E aí, de feito, este domingo temos unha nova mobilización en Santiago de Compostela tamén no mesmo sentido, que a mesma reivindicación. En primeiro lugar, como dixían no maio do 68, prohibido prohibir. Prohibido prohibir. En fin, e termino todo isto, todos estes mandamentos, resúmense nun. Todas estas historias, que son moitas máis, aquí só fixemos así a uña de cabalo, resúmense nesta. Na táboa de Belvís. A táboa de Belvís está no Museo de Pontevedra, é unha pintura en táboa, en madeira, medieval, con letras góticas, que conta a historia de Santo Acasio e millares de mártires do Monte Ararat. Unha historia así, que é como unha banda deseñada tamén, non? Van aparecendo, aí primeiro a historia do Santiño, despois o que lles pasa aos mártires, e vai, pois iso, contando debaixo o que acontece no debuxo. Esta táboa, alguén, nalgún momento, estaba escrita en galego, alguén, nalgún momento da idade moderna, decidiu pintar por riba do texto en galego e escribir con letra gótica que aparentase medieval o texto en castelán. Até que os restauradores e restauradoras no século en que estamos, cando estaban, pois iso, coidando o cadro e devolvéndolle así o seu xeitiño, pois encontranse con que había unha falsificación. Entón, aí restauranlle tamén a lingua galega. Non é a mellor metáfora? Non, eses momentos que tivemos de existencia, de vida, de forza, deixando testemunho da nosa
da nosa existencia, como houve un proceso de falsificación da nosa historia, e aquí estamos as restauradoras e os restauradores para lle dar de novo vida. Obrigado. Maravillosa charla. E agora abrimos unha quenda de preguntas. Se alguén ten dúbidas, comentarios, preguntas con respecto a algo que se comentou. O micro, pero bueno, que se escucha. Hola, buenos días. Yo quería preguntar, ante la época de la República, toda esta política anti-gallego, anti-tal, ¿me jodó, no me jodó? ¿Qué pasó? ¿Si estuvo padecido o qué ocurrió en la época antes del alzamiento? Antes del alzamiento, o sea, con la época en que había la nueva escuela, toda esta... Antes do 36, verdade, sí. Pois aí foi un momento tamén de esperanza, non, de pensando que había posibilidades novas para a lingua galega. O 28 de xuño do 36, por tanto, pouco antes do alzamiento, apróbase por unha amplísima maioría da sociedade un estatuto de autonomía que recoñecería tamén o galego como unha das linguas propias e introduciría o galego no ensino, mas iso ficou simplemente como unha frustración perante un momento de esperanza. Durante a Segunda República, efectivamente, houve pois iso, a posibilidade de que se fixese algo diferente. Mas hai que lembrar tamén que nas propias Cortes Constituíntes da Segunda República Española hai unha representación galega que reclama que a situación sexa diferente desde o comezo e que se vota en contra. Daniel Castelao intervén nas Cortes Constituíntes, presenta unha emenda que non só favorecería o caso do galego, senón tamén o caso do vasco, porque esa emenda introduce que debe permitirse pois as diferentes linguas e que non deben producirse discriminacións lingüísticas. E Castelao di, do mesmo xeito que se é recoñecido o catalán nestes momentos, debemos ser recoñecidos o resto. Votan en contra. Votan en contra. De feito, lembremos que o propio Azaña mantén unha postura contraria, non, ás diferentes linguas do Estado, e aí se inclúe, por exemplo, no libro inclúe un dos discursos dele en sede parlamentar nese sentido. O que lle responde a propósito a Castelao nesa emenda que era favorável á diversidade lingüística é Unamuno. É Unamuno que fai unha intervención terrível tamén contra o catalán, tamén contra o euskara, e terribilísima contra o galego, onde chega a dicir mesmo que os galegos lo que teníamos que hacer era irnos secar los huesos a Castilla, non, entre outras cousas. Mas de calquera xeito non é só Unamuno que vota en contra. Non é só Unamuno. Entón, habería posibilidades de facer algo diferente desde o comezo. Castelao resumiu-no moi ben dicindo que a Segunda República era como unha árbore que plantaron e que lle colocaron estacas ao redor. O problema foi que ao colocaronlle as estacas ao redor, as estacas florearon e a árbore secou. Moi boas, moitas gracias pola presentación, moi interesante. Xa outro día, bueno, por contexto, pero a tese na que vou comezar a traballar aquí na UPV sobre a diáspora galega en Euskal Herria, sobre a historia dos galegos aquí, a colación de isto, pois, ver todas estas instancias ao longo da historia nas que pois, a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa identidade foi reprimida, penso tamén en si están traballados e ata que punto os arquivos en relación a iso na nosa sociedade diaspórica, que por definición, é dicir, existen moitos galegos vivindo non só aquí, sino en outros estados, pero no caso de Euskal Herria mencionaba o outro día de a terceira lingua máis falada de Euskadi, acordo os datos, a lingua nativa terceira, despois do español e do éuscaro. Entón, por saber se tes idea de si eso está traballado, ata que punto, e non sei, porque é algo que me veu a mente escoitando e que sería interesante pois intentar buscar esos eventos que estou seguro de que en algún arquivo estarán. Así que... Pois ánimo coa pesquisa, calquera persoa tamén que saiba datos interesantes para a pesquisa do Brais, por favor, que se poña en contacto con el.
Sobre a emigración é un elemento fundamental da historia do noso país, como é ben sabido. Ti ese dato que acabas de dar, pois hai que telo sempre moi presente, non? Que o galego xa a terceira lingua, por exemplo, de Euskadi, aínda nos censos máis recentes, unha lingua doméstica, non? Pois di moito da nosa situación. No libro negro da lingua galega recollo varios eventos que acontecen en diferentes lugares da emigración, porque temos que ter presente que hai colectividades galegas a día de hoxe están esfareladas, están porque tampouco non hai un apoio institucional para coidar a memoria desas colectividades, e ás veces doe na alma chegar a un lugar, ver o que foi o Centro Galego, ver o arquivo potentísimo, poderosísimo que ten, e como iso pois non ten ningún tipo de coidado, de atención, e que debería vir esa atención, ese coidado, esa coordinación desde o goberno galego. Mais, como digo, temos que imaginarnos nunha situación na cal no século XVII pasear por Valladolid, por Madrid, significa escoitar galego habitualmente. No século XVIII significa escoitar galego habitualmente. Iso poden non romper os esquemas, significa que vas paseando por unha rúa e vas escoitar cantigas galegas. Non, pero de quen as vas escoitar? De nenos e nenas, e falo literalmente, que tiveron que emigrar para servir, de mulleres en condicións de prostitución, de homes limpando latrinas, que os estamos falando, non da... por exemplo, está pouco estudado o papel que é a situación de prostitución que acabaron moitas mulleres galegas en moitos lugares da emigración, porque aí xa se xuntan moitos elementos de desmemoria ao mesmo tempo, non? Mais, por exemplo, moita literatura que hai contra o galego no chamado siglo de oro, é literatura contra o galego porque é unha literatura xenófoba e tamén de clase, non? De esta chusma, non? É un desprezo non só nacional, e por iso moitas veces nos tratan como animais, non? Mais aí estamos, ao recuperarmos esa memoria, estamos recuperando tamén a dignidade das clases traballadoras, que é moi lindo poder restaurar nese sentido, e para nós o que nos colocaron como insulto, para nós collémolo con todo orgullo. Mas aí encontrámonos efectivamente pois na colectividade de Buenos Aires persoas que nunca deixaron de falar en galego con ninguén, que toda a súa vida é que pois comentan dun chinés que estaba en Buenos Aires e que va falando un poquinho en galego para falar co veciño que falaba galego en Buenos Aires con el, por exemplo, non? Mas tamén que acontece, tamén vai haber problemas en ocasións de burlas, de limitacións, a veces por parte da propia comunidade galega que lle ensinaron a cuspirse no espello, non? Entón, que de algún xeito que fai é repetir contra outros o que fixeron consigo mesmo, isto que xa sabemos. Non hai que ser deterministas, non? Mais xa sabemos que as persoas que máis violentas de vida adulta costumaron ter unha infancia violenta. Non hai que ser deterministas, costumaron, habituaron, e moitas veces acontece nisto, non? Que isto que dicía Bourdieu, non? De o suxeito dominado tende a ser a xente da dominación, non? Margaret Thatcher, non? As mulleres non saben para o goberno, cantos gays homófobos non chegaron a cargos importantes, e cantos galegos importantes non fixeron máis que políticas antigalegas, ou o propio Napoleón, non? Isto explícase, non? Que era corso, din que cando estaba no ventre de súa nai que foi nunha mobilización independentista, non? Mais estas cousas, cando se xuntan todas, vemos que fai serie, e vemos que ten unha explicación sociolóxica e histórica. Entón, aí a pesquisa que ti vas facer pois é interesantísima, e aínda que falten aínda uns aniños para lela, eu debeso xa por lela. Bo día, Carlos. Eu quería saber como está ahora mismo, se hai, así, en unha pincelada, a situación do galego na universidade. Eu estudiei en Santiago nos 80, finales dos 80, xa naquel momento era complicada. Isto cambiou, sigue igual, mellorou. É terrible, porque ás veces dignos es que ahora la gente non habla gallego porque non quiere, porque lo estudian en la escuela. En educación infantil nas cidades está barrido, non? Podes encontrar algún caso concreto tal, barrido. En primaria, terrible. En secundaria, onde está algo mellor, depende do instituto. Está algo mellor a pesar de que está prohibido matemáticas, física, química e tecnoloxía. Na universidade, nas carreiras así de letras,
filoloxía, historia, filosofía, xornalismo, aí ten unha saúde razoablemente boa. Ainda que te podes encontrar ás veces con algún problema, tamén hai que recoñecelo, mas a saúde é, en fin, é unha situación vivível. Na maioría das outras carreiras, é como, non só como nos anos 80, é como nos anos 70, é como durante o franquismo. E aí as universidades e os reitores, de verdade, debería caerlles a cara de vergoña. E digo así, non quero ser tampouco exagerado, mas como pode ser que anualmente publiques datos sobre docencia en galego? Que esa docencia en galego de carreiras tan importantes como medicina, odontoloxía, enfermaría, tenda a cero 2%, 3% declarado. Cando algo é declarado, tenda a cero e non tomes ningunha medida. Non, iso non é asumível, non é asumível. Para min debería ser un dos motivos fundamentais de mobilización nestes momentos. É verdade que non hai dedo para tanta tecla, que hai que priorizar, non, que hai que ver máis aí eu penso que sí que había que meter, que, en fin, que debería reivindicarse, porque por un lado é unha formación de pésima cualidade para ese alumnado, pon en perigo a cohesión do país. E, ademais, que ese tipo de servizo público podemos ter no futuro se non van nin atendernos nin entendernos na nosa lingua. Non, iso non é, deberían tomarse medidas inmediatamente. Bueno, bons días outra vez. Recibiches alguna ameaza por escribir este libro? Quero dicir, alguén tentou desprestixiar todo o teu traballo dicíndoche que o que escribiches é mentira? Sí, ameaza propiamente, máis insultos, sí, insultos semanais. Aínda, cando eu puña, vou estar falando, pois en Gasteiz, en Bilbo, tal, entón, lengua de paletos, podeis buscarlo en Twitter, lengua de paletos, non sei que, en fin, hai que tomalo con paciencia, pensar que moitas veces son bots, bots digo, con persoas detrás, moitas veces son liberados de feito de partidos, dun partido político en concreto que teñen moito leser e o que fan ese tipo de cuestións de odio. Outras veces son persoas simplemente cunha situación pois tamén doentía obsesiva, e ter presente sempre que estas persoas, aínda que dediquen a súa tantos esforzos a isto e teñan tanta megafonía nos medios de comunicación, hai que lembrar que son minoría, porque ás veces temos esta distorsión dos medios de comunicación, das redes sociais ou de algúns medios de comunicación, de pensar que esas voces son a maioría da xente. Non é así. Non é así. A inmensa maioría da xente en Galiza fale galego, fale español, fale ás veces galego, ás veces español, aman o galego, desexan que se promocione o galego. Non é, pode unha persoa non falar galego nunca na súa vida e se ve as tanxugueiras tendo a posibilidade de que vayan a Eurovisión, vai gastar aí, se fan falta 20 euros. Se ve que gaña un premio Manuel Rivas que lle recoñecen a súa obra monolingüe en galego, a dimensión universal que ten, e din, non, quero dicir que isto é moi importante, porque cando o goberno actual, por exemplo, fai o seu discurso, fai as súas políticas contra o galego, non din que fan unha política contra o galego. Non din, camúflano. Din, no, estamos contra a imposición, tentan darlle a volta, mas é interesante, por que o camuflan? Camuflan non porque saben que non é admisible socialmente. Que unha persoa fale galego, fale español, non quere que se proíba o galego. E moitas persoas que falan español sempre, e que se cada seus pais ou mesmo os seus avós nalgúnas cidades xa falaban castelán, noutras vilas non é así esa historia, non? De onde eu son, cando eu era neno, había unha nai e un fillo que falaban castelán entre sí, eran os únicos que falaban castelán entre sí. Ela co resto da xente falaba galego e o neno falaba galego co resto da xente. E el, curiosamente, agora que creceu, ten fillos e falalle galego aos fillos. Mas só falaban español, a ver, eu aprendín español na escola e coa televisión, eu son do 78, non, na escola, na televisión, na radio, e despois tamén esta idea, non, pois o médico falache español, non, mas eu parto dunha realidade que o que sí me chama a atención é como desde que eu nasín até día de hoxe virouse como un calcetín, non, que aconteceu nesta etapa autonómica para que non só
non se consolidase iso, senón que se acelerase, e non só non se barresen eses prexuízos como os que indicas, senón que tamén se multiplicasen. Ese é o grande problema. E aí a resposta non a dou só eu, os movimentos en defensa do galego. O Consello de Europa, nun relatorio anterior, non o deste ano, mas nun relatorio anterior, dicía que un dos problemas do Estado español é que non traballaba a sensibilidade para a súa diversidade lingüística. É así. Cantas campañas houbo de calquera goberno do Estado español de dereita ou del máis progresista de la historia en defensa perdade aí o tal, mas en fin, é que a mí enfádame un pouco. Teño que recoñecer que me enfada. Porque claro, hai unha diferenza entre o que se di e o que se fai que é oceánica. Porque, claro, non sei se o comentei outro día, a min o ministro de Cultura veu hai pouco a Santiago de Compostela e dixo que estaba a favor da diversidade lingüística, non sei que. Pois mire, se está a favor da diversidade lingüística, por favor, que se poida realizar calquera xestión no seu ministerio e recibir información do seu ministerio en galego, catalán, vasco, etc. Se está a favor da diversidade lingüística, garanta que o seu ministerio, mesmo para xestións, por exemplo, de escritores e escritoras, non teñan que pedirlle ás editoriais que lle entreguen a documentación en castelán porque non recoñecen a documentación en galego, catalán e vasco. Se está a favor da diversidade lingüística, garanta o ensino nas diferentes linguas no Instituto Cervantes na rede que existe no país, internacionalmente. Se está a favor da diversidade lingüística, pois garanta tamén uns orzamentos dignos, porque os orzamentos Next Generation estes van todos para o castelán e van unhas farangulliñas para o galego, para o catalán e para o vasco. Non que non sei se chega a 1% tan sequera de todas as tres linguas. A porcentaxe non a sei agora exactamente de memoria, mas buscade o dato, porque se está a favor da diversidade lingüística nas axudas que dá para a creación cultural, non obriga os escritores e escritoras en galego, catalán e vasco que teñan que entregar as súas obras traducidas ao español, porque as axudas son de creación, non son de traducción, e non teñen por que pasar un traballo adicional. Non, entón eu digo, o amor non se demostra con declaracións. Date cuenta, amiga. Non, o amor con que se demostra? Con feitos. Te quero mucho, pois mira, pois non faltes ao meu aniversario e trátame ben. Non, é que senón a min se me din que me queren moito e despois non me tratan ben, non, a min iso sí que é algo que me enfada. Ou unha campaña, por exemplo, algo tan simple, unha campaña explicando a diversidade, non explicando pois como se di bo día, boa tarde, boa noite nas diferentes linguas do Estado, dicindo, mira que bonito que temos... Non, nada diso, nada, nin o mínimo, nin o así o máis, en fin. Crees que en algún momento o galego falarase máis que o castelán en Galicia outra vez? Sí. Sí, non teño forma de saber o futuro. Penso que comentábamos tamén o outro día, non hai forma de técnicas de adiviñación reais, non? Iker Jiménez xa vemos o que é. Entón, a situación de perda das nosas linguas lévanos a unha preocupación emocional, un desasosego, un desacougo emocional forte, e lévanos ás veces a non ter a cabeza fría, e pensar que o futuro está decidido, que as nosas linguas se van perder, que estamos traballando porque, en fin, hai que continuar, máis que a batalla está perdida. E iso non funciona así. Non funciona así. O futuro está por escribir. A historia sempre dá sorpresas. Que acontece tamén? Temos que lembrar isto de que os que menos sabemos sempre dunha época histórica somos as propias persoas que o vivimos. E tendemos sempre tamén a levar, sempre é interesante analizar os enganos que temos, non? E non hai outra forma de vivir que con eses... Mas é bon termos esa cabeza fría e decatármonos de todas as potencialidades que temos as nosas diferentes linguas para nos mantermos. Lembrarmos, por un lado, que xa moitas veces deron o galego, o catalán e o vasco por enterrado, non? Cantas veces non dixeron que o euskera non, xa estaba morto? Moitas. E aí está, perseverando, non? E o galego, no libro negro da lingua galega podes encontrar desde o século XIX El gallego ya es el aullido inarticulado de una fiera, de Emilia Pardo Bazán. El gallego se muere, se bastardea, se extingue. Todas estas persoas que escribiron iso xa van alá. Non? Iso non quere dicir que con certeza o galego vai continuar e vai normalizarse? Non. Mas quer dicir que eses discursos hai que telos con cautela. Mesmo agora que acaban de sair uns datos recentes sobre a situación do galego, dixían mesmo persoas das que eu esperaba máis sensates, dixían, o galego morre en 20 anos. E digo, teño 46.
que me está dicindo? Non é, quero dicir, eu espero, ainda a miña esperanza de vida, en principio, non, hai que estar abertos á contingencia, mas a miña esperanza de vida, en principio, non é xa de Rosalía, de Brais, pois quero dicir, non, que é iso de que vai morrer en 20 anos, non ten ningún sentido. É un discurso irracional, e o que temos que ter cuidado tamén é coa profecía autocumprida. Por pensar que vai acontecer, facer que aconteça. O galego ten moitos elementos ao seu favor. Por exemplo, podes aprender, como calquera lingua do planeta. Porque tamén cando digo, no, outro día falaba unha compañeira, non, do vasco, como as persoas que começaban a falar vasco e falaban euskara batúa, o galego, como calquera lingua do planeta, podes aprender. Que eu tamén cando algún cargo político, es que yo non vou a hablar gallego porque non lo aprendí, pois aprendo. Non, quero dicir que non hai nada que yo impida. Hai escolas, hai manuais, hai YouTube, apréndao. Non é unha cousa tan... Non é esa maxia de yo non lo aprendí, ya non puedo. Primeiro, podes aprender como calquera lingua. Segundo, a cuestión da sensación do galego como un elemento unitivo. Iso é unha cuestión moi forte de futuro. Se non se aproveita, podería ser o galego unha lingua residual e folclórica. Iso é verdade. Simbólica para algúns actos e nada máis. E despois un terceiro elemento fundamental que é a pertenza a un sistema lingüístico máis amplo que non estamos a aproveitar. Iso é para nós é unha chave mesmo para restaurarmos moitas palabras que de outra forma perderíamos. Eu vivín moitos anos en Portugal, vou con frecuencia ao Brasil, falo como vos estou a falar a vos, e moitas veces, claro, sorpréndeme algunhas palabras pois que lle escoitara, por exemplo, a miña avoa, ou cando era moi pequeniño a miña bisavoa, de repente escoitoas, por exemplo, nunha rúa de Río de Xaneiro, ollo para atrás, e un señor traxeado, que seguramente veña da bolsa, de facer unha xestión, e dis, quero dicir que é unha recuperación posible de moitas palabras perdidas, e da prosodia da nosa lingua, e da riqueza da nosa lingua, a través da lí onde continúa con esa absoluta normalidade, non? O que acontece é que iso a día de hoxe non se está a aproveitar. Mais o Brasil vai continuar, quero dicir, imaginade unha situación de moita maior minorización do galego. Portugal, Brasil, Angola, Mozambique, etc. van continuar a existir. Académicamente é innegável. A lingua máis falada no hemisferio sur do planeta nasceu no Reino de Galiza. De Asturias e León, que diría o outro, mas no Reino de Galiza, non? Mais o galego estudase internacionalmente? Tamén? Entendo que sí, non? Pois, olla, tes aquí a túa profesora Rosalía Sambade, por exemplo, non, que hai unha rede de lectorados de galego no mundo. Despois hai, por exemplo, nun colexio en Londres, o galego é unha materia optativa, e despois en Bos Aires tamén hai unha escola na cal o galego ten presenza e tamén é unha materia. Fora iso, o galego ten presenza nos sistemas educativos ali onde se estuda portugués. Non digo só, moitas veces, claro, non é algo que se profunde moito, mas cando estudan os inicios da literatura medieval, claro, vos pensade a dimensión disto. Nas escolas de São Paulo estudan as cantigas de Amigo, que acontecen en Vigo. Ou pensade, por exemplo, os nenos e nenas de Portugal de cuarto da ESO, o libro de texto máis utilizado nas escolas comeza cunha unidade o da Porto Editora, unha unidade de dobre páxina que pregunta o seguinte: son o galego e o portugués a mesma lingua? Claro, vos reparade na dimensión disto. Que iso podería aprofundarse, podería aproveitarse moito máis? Claro que sí, sen dúbida. Ten unhas potencialidades inmensas. O que acontece que non se aproveita podendo aproveitarse. Son un optimista advertido. Sí, niso é no mundo en xeral. Quero dicir, se fose só o galego, non, mais o que está en perigo nestes momentos é o mundo todo, xa o sabemos, non? Sí, quero dicir, hai moitos elementos de preocupación, mas temos que continuar tentando facer o mellor posible. Eu tento en todo isto tentar ser un optimista advertido. Ahora sí. ¿El ministerio en qué se basa para prohibir que las matemáticas, física y tal se estudien en gallego?
actualmente? Sí, non é, neste caso non é o Ministerio, senón que é a Consellería de Educación do Goberno galego. Sí, a resposta preguntaron os xornalistas cando se aprobou este decreto e a resposta foi por tradición. Sí, a mesma tradición, non, penso que foi Adolfo Suárez o que dixo que non se podía estudar, non sei se era física en euskara, non, pois, fixera unha frase así na transición, pois esta, a tradición da exclusión. Claro que se o aplicamos a calquera ámbito da vida social, pois lévanos a unha sociedade de tebras, o pior. ¿Cómo es habitualmente que atienden en gallego o hoy en día la administración pública? Depende, non hai así unha resposta única, non hai un fomento por parte do goberno galego para garantir que se atenda en galego, nin tan sequera en consellerías como a de Educación, como a de Cultura, non? Eu mesmo como profesor que son, tive un problema, eu voltei agora de estar en Lisboa para voltar ao ensino en Galiza, e tive un documento que me entregaban directamente en español, e eu dixen que eu quero en galego, para lo que lo quieres bien te sirve así, e tiñen que presentar unha queixa por escrito, estou falando de agora, cousas que eu en principio non son as máis habituais, tamén é verdade, mas acontecen. Na atención oral non hai un traballo de sensibilización, entón é moi fácil que non atendan na administración xeral. Xa en momentos e espazos de especial sensibilidade como a sanidade está especialmente mal. Está especialmente mal. E iso doe porque a parte da cuestión de quen son os usuarios e usuarias maioritarios da sanidade son persoas máis galegofalantes, non iso por un lado, pero doe en xeral porque cando estás nunha situación máis delicada na túa vida e non encontres unha mínima acollida ou estás vendido. Entón non hai, despois depende, en moitas administracións locais sí que hai máis traballo de formación, de sensibilización, mas na práctica o galego non está ao nivel real de oficialidade, porque que lingua oficial é esa que non tes garantida nin que te entendan, nin que te atendan. Xa na administración xeral do Estado xa é un despropósito, un absoluto despropósito. E aí comprometeuse o actual goberno a que desde o ano pasado ian ter xa todas as páxinas web, por exemplo, con opción nas diferentes linguas, calquera xestión en galego, catalán ou vasco. Non é así. Unha amiga miña, por exemplo, perdeu unha axuda dunha estadía porque entregou un documento en galego no Ministerio de Educación. Ela non se decataba de cal era o problema, porque dixían que non o entregara, ela entregou uno de novo. Ela simplemente dixían que non o entregara porque non recoñecían. O documento era un documento de experiencia laboral. Puña días, meses, anos. E non entendían. Non entendían. E quedou sen axuda. Se oye. Cuando nos hablas de tener que tomar medidas instantáneas para intentar remontar la situación del gallego, ¿cuáles crees que tendrían que ser esas medidas ahora, ya? ¿Cuál sería la mejor forma de reflotar la lengua? Ben, por un lado, a nivel individual temos que ter unha postura activa, hai que conxugar 3 verbos, o verbo usar, non hai mellor defensa de ningunha lingua que o seu uso, o verbo escoller, ali onde teñamos opción, redes sociais, caixeros automáticos, etc., librerías, escollelo galego, o verbo solicitar, non se trata de enfadarnos, non porque as loitas hai que administralas, teñen que ser vivibles. Se nos enfadamos moitísimo unha vez, na seguinte vez imos cohibirnos. Entón, hai que medilas. Non, tamén, máis preguntar, por que non en galego? Non podería ser en galego? Solicitalo. Eses 3 verbos a nivel individual son fundamentais, e xa a nivel de administracións, xa nin tan sequera propoño que se faga nada extraordinario, nin propomos que se cumpran as leis que existen e tratados internacionais a favor da nosa lingua, que se derrogue, por tanto, o decreto que proíbe o galego nas matemáticas, física, química e tecnoloxía, que se facilite a lectoescritura e a aprendizaxe do galego en igualdade de condicións, ao cando menos co castelán,
que se garanta o seu uso como lingua oficial en todas as administracións, entre elas tamén pois na administración sanitaria e na administración de xustiza, e que se garanta tamén a presenza da nosa lingua a través dos medios de comunicación. Por exemplo, o único xornal que hai en galego, que é Nós Diario, non recibe ningún céntimo de axudas do goberno galego. Sostense únicamente por algunhas administracións locais, empresas que lle poñen publicidade e polas persoas que a nivel individual somos suscritoras do Nós Diario. Podes vos suscribir tamén. Mas claro, chama a atención, cando Alberto Núñez Feijóo entrou no goberno galego no ano 2009, había varios medios de comunicación en galego que desapareceron. A Nosa Terra, que era un semanario, de luns a venres, que era un xornal gratuito que se distribuía nas 7 cidades galegas, Galicia Hoxe, que era un xornal que se vendía nos quioscos, que era o máis antigo que existía en galego, varios xornais electrónicos. Todo iso, claro, déronse de baixa masivamente as suscripcións, retirouse a publicidade. O director da Nosa Terra comentaba, por exemplo, que desde ese momento mantiñan suscripcións do Congreso dos Estados Unidos e non do goberno galego. Entón, ese tipo de políticas, como vemos, non son políticas especialmente ambiciosas. Estamos falando de políticas dun mínimo de cariño e dun mínimo de vontade. Mas claro, reparemos no seguinte, se a pesar desta falta de cariño e de vontade existimos, como sería se existisen esas políticas a favor da lingua? Bueno, un pouco en relación co esta última pregunta, eu quería preguntar se o conxunto de, o povo galego, os galegofalantes, ten hoxe en día ou cara ao futuro alguna ferramenta política para facer fronte a situación, a política lingüística que é detrimental para o galego. O sea, se hai alguna opción, aparte de esperar a que estas leis se cambien desde arriba, desde as institucións, o que é pouco probable, ou se, por exemplo, institucións que podan existir como a Mesa para a Normalización Lingüística ou outras ten algún peso político en esta cuestión. Sí, a ver, a Mesa pola Normalización Lingüística é a principal entidade social que traballa en defensa do galego, ten máis de 4.000 membros, calquera persoa pode asociarse tamén. Hai moitas persoas tamén non galegas que son socias da Mesa, é unha cuota moi baixa. En fin, que se a Mesa non existise habería que inventala, porque moitos logros para a nosa lingua, algúns mesmo que non son perceptíveis, conseguíronse grazas ao traballo da Mesa. Ás veces conseguiron separar agresións importantes, outras veces conseguiuse, por exemplo, se Amazon traduciu O Señor dos Anéis, esta serie, o galego, pois foi grazas ao traballo da Mesa. Ou no pasado, algunhas estreas que se realizaron de cinema, como de Doraemon e de Shin-chan, o galego foi a pesar dos paus nas rodas do goberno galego. A día de hoxe xa non se consegue porque os paus nas rodas son demasiado grandes. Mas entón o traballo da Mesa e de outras entidades como a ela pois é fundamental para manter. Despois, a nivel partidario, o Parlamento galego nestes momentos está composto por 3 forzas, non? A máis votada é o Partido Popular nas eleccións autonómicas, si que nas eleccións municipais o poder local está moito máis repartido, digo porque hai a imaxe de que é igual en todas as eleccións, e iso non é exactamente así. Non é exactamente así. Por exemplo, a nivel municipal, o Partido Popular é en Ferrol, en Lalín, penso que son os concellos onde ten as alcaldías de máis peso. Non sei se agora o resto das cidades están gobernadas por outras forzas políticas. No Parlamento, como dicía, o Partido Popular é a forza máis votada e con máis asentos. Despois está o Bloque Nacionalista Galego, que nas últimas eleccións tivo un de cada 3 votos, e despois está o Partido Socialista. O Partido Popular ten a liña política xa coñecida, en fin, que é un pouco o que vimos comentando até de agora, e por parte do BNG e do PSOE en diferentes graos, tamén en diferentes concrecións segundo o momento, pero hai cuestións nas que si concordan, por exemplo, en derrogar este decreto que proíbe o galego, que é moi importante. De calquera xeito, eu penso que
tamén é moi importante non fiarmos todo, hai que seguir reivindicando nas institucións e todo isto, mas non fiarmos todo na unha hipotética chegada ao poder de organizacións que defenden o sea, que é importante, mas fiar todo niso implicaría deixar, por un lado, a loita diaria no presente e tamén organizar un programa para ese momento de futuro. E dito isto tamén, o desexável, aínda que sexa un desexo utópico, o desexável sería que todas as organizacións políticas defendesen as linguas, non? Cando nos din que vostedes apropianse do galego, a nosa resposta é, eu sempre yo respondo, apropianse vostedes do galego un pouquiño. Non somos exclusivistas. Non é como algúns escritores que ás veces se queixan, non? Es que los del euskara tienen mucho apoyo e los del gallego que non sei que. Miren, pois, se tanto pensan que é así, se o pensan de corazón, veñan connosco. Nós non somos exclusivistas, poden escribir en euskara, poden escribir en galego, poden facer parte das nosas realidades, non? Se o pensan de corazón. Se son uns cínicos, claro, porque ás veces lembra tamén un pouquiño aquel conto tradicional galego de dous labregos, son dous campesiños. Un campesiño mira para o outro e di: ai, que boa colleita ten, ai, e que boas galiñas ten, ai, que bons ovos lle dan as galiñas, ai, todo así, todo é boísimo. E o labrego que de repente que parecía que lle ian ben as cousas, de repente corta unha perna. E di o veciño do lado: ai, que ben coxea. En fin, digo porque ese tipo de discursos ás veces acontece. Nós non somos exclusivistas, a idea sería que todas as organizacións defendan o galego, o que non pode ser é aquilo que se di ás veces desde o poder de que el gallego non hai que politizarlo, que ao final é aquilo que lle dicía Franco a Fraga Iribarne, non? Usted haga como yo e non se meta en política. No filme este de Berlanga, penso que era La escopeta nacional. Mi familia, política de siempre, de derechas, non? A política de derechas. Pois, a cuestión de que o que non pode ser é que deixemos de que esa proposta que nos fagan sexa en realidade a proposta envenenada de que deixemos de defender a nosa lingua. Iso de ningún momento debemos deixar de facelo, non? Ou que nos prometan un consenso para reducir aínda máis os nosos dereitos, non? Que sería ao final un consenso mortal. Hubo moitas iniciativas populares ou exemplos de resistencia por parte do pobo galego durante o franquismo para promover o galego na vía cotiá ou na literatura? Houve moitas. Pois mira, aínda esta semana era o aniversario da presentación dunha denuncia diante da UNESCO, a primeira ocasión que a UNESCO admitiu o Estado español durante a ditadura franquista. Houve unha reunión en Montevideo e aí foron activistas en defensa do galego e presentaron unha denuncia a todas as comisións, a todas as entidades estatais comisións estatais que se presentaran para explicarlles como estaba prohibido o galego no ensino, na administración, nos medios de comunicación, colocándolles exemplos concretos. Ese foi un golpe simbólico moi importante, por exemplo, para a ditadura franquista que debíamos lembrar. E a defensa do galego estivo presente tamén, por exemplo, nun acto moi importante na época, que no Estado español está moi esquecido, porque é destas cousas que arden, porque o protagonismo non foi do Estado español como tal, senón que foi un protagonismo do nacionalismo galego xunto coa resistencia antifascista portuguesa, o secuestro do transatlántico Santa María, non? E nese transatlántico utilizáronse o galego e o portugués como linguas oficiais, cantouse o himno galego, reclamouse non só ao final da ditadura franquista, senón tamén un estatuto para o país. E a min é algo que me chamaba a atención vivindo en Portugal, como se lembraba, mesmo en libros infantís en Portugal, este feito, e no outro lado da fronteira pois é totalmente esquecido, non? Temos o que antes comentaba xa das mobilizacións polo galego na Igrexa, temos o mundo editorial, porque aí, claro, foron realmente tanto conseguir, había editoriais, por exemplo, no exilio, non? E no exilio publicábanse cousas en galego que viñan de contrabando para o país.
Entón, claro, había xente que se xogaba a vida niso, houve persoas que recibiron malleiras cando lle encontraron, por exemplo, esas revistas ou libros prohibidos, a propia creación das publicacións en galego, a creación de movementos políticos nacionalistas galegos que divulgan as primeiras follas boandeiras, os primeiros materiais en galego, revistas políticas en galego como Terra e Tempo, divulgadas, claro, sempre tamén, en fin, na ilegalidade, non, nas sombras, en fin, que hai moitas tentativas, moitos esforzos, e que é importante lembrar. Nalgúns casos, coñecémolos tamén polas secuelas que tiveron. Penso, por exemplo, un xornalista divulga a obra de Castelao nun libro bilingüe, nesa obra de Castelao en galego en castelán, e divulga nun libro editado en París, mas que se leva de contrabando para o país. E nesa obra tamén se inclúe a defensa do galego por parte de Castelao. Ese xornalista foi condenado a unha multa económica e a prisión. E claro, nos propios medios galegos no exilio na época dicían, é curioso, non paran de falarnos dos xuízos que hai na Unión Soviética contra xornalistas e escritores, e nos que hai no noso caso, ninguén fala. Ninguén fala. E máis, casi ninguén se lembra. Ese señor entrou en prisión. Non? En fin, que aí sementaron para manter a árbore da nosa lingua, e por pôr unha pequena mostra dunha listaxe que é moito maior. E temos que ter ademais presente isto, que a nivel económico as persoas colocaban parte da súa facenda, colocaban o seu corpo en risco cando desenvolvían este traballo en defensa da lingua e da cultura do país. Este ano, por exemplo, poño un último exemplo, este ano, por exemplo, vaiche dedicar o ano que ven o Día das Letras ás cantareiras tradicionais galegas. Nos anos 60, por exemplo, un grupo de profesores que foran represaliados polo franquismo fan de forma totalmente voluntaria, querían recuperar a cultura tradicional galega, porque vían que ademais era algo que podían conseguir publicar isto, e fan unha pequena rede de escolas para recuperar esa literatura tradicional e despois publicala. Mas son iso, unha rede de profesores represaliados que todo o que poidan facer van facelo. E tamén teñen que servirnos como exemplo para nós nos nosos días. Eskerrik asko. Zuri. Alguna cuestión máis que querades plantexar? Tiñas, Carlos, unha pregunta, pode ser? No. Bueno, solo era por si queda alguien en la sala que no está ya buscando el libro en bibliotecas o pensando en ir a la biblioteca del barrio o del pueblo a cogerlo. Decir que estos tipos de libros, aunque se llama el libro negro, además de datos, da muchísima esperanza. Que cualquiera que nos hemos metido en la historia de cualquier lengua minorizada, vemos que la historia que se nos ha contado siempre es la historia de unos pocos. Y que si entramos en el siglo XVI, XVII, había muchísimos impresores que decían que imprimían en catalán, en gallego o en euskera, porque el pueblo no sabía otra lengua. Entonces necesitaban imprimir en esos libros porque bien, no sé, los curas o la gente que predicaba a gente que solo sabía esa lengua. O luego encontramos textos del siglo XVII, del siglo XVIII, en la que la gente empieza a pedir a Castilla que lleguen alcaldes puestos a dedo o profesores, porque la gente no sabe hablar otra cosa que no sea catalán. Entonces, la pregunta era, sobre todo, en catalán al menos tenemos como dos fechas muy marcadas. El inicio de la persecución, sería el 1412, con el Compromís de Casp, y luego ya la fecha de muerte, aunque luego ya veremos que sería el 1714-1718 con la abolición de los fueros, los decretos de nueva planta. En el caso del gallego, ¿hay alguna fecha concreta, algún año en que se conozca como el inicio de esta persecución o fue algo más que se fue dando sin un hecho concreto? Sí, hai varios momentos así importantes. É verdade que a finais do século XIV hai un momento xa de crise moi relevante, mas
como data aínda máis significativa, que consolida máis é a finais do século XV, coa chegada dos reis católicos, e o descabesamento da nobreza galega, e a partir de aí un proceso de colonización do país. Digo colonización porque aínda que hai persoas que din que non se pode utilizar o termo, que, en fin, non, a min académicamente, se obrigas a que só poida vir persoas mandatarias de outros lugares do Estado, da monarquía, perdón, de outros reinos, e non pode ser ninguén de orixe galega durante séculos, nin bispo, nin arcebispo, ningún tipo de poder local, nin do todo o reino, miren, se non é casualidade. E non era o único lugar da monarquía onde se facían, de dominación política, onde se tomaban as mesmas medidas. Entón, ese finais do século XV é un momento clave. No século XVIII, o centro do sismo está efectivamente na outra parte da península, mas tamén chegan até aquí as vagas dese sismo, do mesmo xeito que chegan a América. Lembremos todas as políticas de axai de desconsideración máis radical que hai contra as linguas que se falaban no continente americano. E despois, efectivamente, outro momento clave, aínda que veña de antes o problema, é tamén o 36, é para nós outro momento clave diferente é o ano 2009. Desde o ano 2009 estamos nunha fase tamén de destrusión, de demolición do que se viña arquitecturando en anos anteriores. Mais aí, moitas veces dice isto de que o grande misterio do euskara é a súa supervivencia, verdade? Pois tamén o grande misterio das nosas linguas en xeral e do galego é a súa supervivencia, porque en principio, ademais no noso caso, hai unha serie de condicionantes que non se dan no caso catalán ou no caso do euskara. Por exemplo, nós, desde finais do século XV, temos a Igrexa nun proceso violento, hai resistencia, mas non un proceso violento de castelanización. Encontramos documentos, por exemplo, por escrito do Cabildo da Catedral reclamando que queren ter arzobispos, aparte é moi interesante isto, porque din arcebispos ou bispos que si non son del reino gallego, que sean de outros reinos onde xa é nuestra lengua. Non estou citando cal era outro reino. Durante a monarquía hispánica, entre 1580 e 1640, outro reino en que se falaba a nosa lingua era Portugal. Entón a lingua tiña unha dimensión política moi clara. Cando chegas a colocar por escrito, imaginadevos vos, cando idevos queixar a un profesor, a unha profesora por escrito, será o último. Non, antes haberá que mirar de falar co profesor ou profesora antes, porque por escrito pode ter consecuencia. Imaginade que o Cabildo chegase a por escrito todo o que tiña que acontecera antes. Temos, en fin, por un exemplo, hai moitos máis desa represión, mas, en fin, temos a Igrexa en contra, temos a fidalguía castelanizada, a burguesía que non logra desenvolverse. É unha lingua de clases traballadoras e de emigrados e emigradas. E, no entanto, aí está. Iso tamén, en ningún de nós debía estar no mapa xa. Iso é verdade. Para ninguén foi un camiño de rosas. Mas xa no caso do galego é que non cadra. ¿Qué papel jugó la Iglesia? Porque el catalán, estos 5 siglos, con el euskera seguramente también en estos 5 siglos, que al final son lenguas minoritarias por lo mismo, prácticamente, como son un poco paralelas sus historias. ¿Qué papel jugó la Iglesia? Porque hasta que llega un poco estos aires de romanticismo, de finales del 19, y empiezan estos movimientos renacentistas de volver a... Fue la Iglesia quien mantuvo, cubriendo estos huecos que dejaba nación-estado español o la corona, los iba rellenando la Iglesia, y la Iglesia sí que era como muy pro del catalán, en este caso, del gallego tamén. Lembrome de ler unha historia da lingua catalá, non me lembro agora o nome do autor, mas dicía que o catalán sobreviviu durante o franquismo nos catecismos, nos encontros religiosos, non sei que. Eu dixía, ai meu Deus, que envexa. Que envexa nos seminarios galegos, por exemplo, eran lugares do horror, da violencia física máis atroz. Mesmo nos anos 60, no seminario de Santiago de Compostela, aconsellábase silicio por cada palabra. Un silicio é
cilicio en castellano, é un instrumento con púas que se coloca ou no brazo, ou na perna, ou na barriga, para que as púas apreten. Medio día de silicio por cada palabra en galego. Anos 60. Golpes. Moeda, quero dicir, xente que non podía ir dormir polo método do anel, que tamén é moi coñecido nos territorios euskalduns, que era o anel ou a moeda, que ia pasando de man en man, e o último que a tivese, ou golpes, nariz contra unha columna durante horas, ou sen ir dormir, cos brazos en cruce de xeonllos. Isto a igrexa. Era atroz. O que acontece, claro, ten unha clave que é esa colonización desde o comezo, de que os mandatarios da igrexa tiñan que vir de fora. Ollo, houve moitas figuras, só que son tan poucas que coñecemos os nomes, que tiveron unha postura contraria. Por exemplo, temos un especial cariño no século XVIII polo Padre Sarmiento. Padre Sarmiento hai poucos por quilo. Non é unha figura fora de serie, de verdade. Aconsello vos que busquedes o Padre Sarmiento, porque foi un iniciador de tantas disciplinas na súa época. O que acontece que moito do que escribiu no encerrado na cela do seu cuarto e mandaba cartas porque sabía que non era unha época na que se puidesen publicar ben as... Mas el pedía, hai que publicar os libros medievais en galego, hai que valorar as cantigas, que os cancioneiros que nos din que son de xente pobre, se te pos a analizalos, é incrível a riqueza que teñen. Son unha fonte para estudar mesmo xeografía, bioloxía, non é... Era un señor, e chega a ser tan radical, eu non coñezo alguén tan radical nas súas posturas, que chega a decir que hai que queimar calquera libro que chegue en castelán para o reino de Galiza. Di directamente, que non debería permitirse a entrada, que xa está ben de que golpeen os nenos e as nenas cada vez que... As nenas non, perdón. Que golpeen, lamentablemente, non máis, que golpeen os... Bueno, non sei se nesse caso lamenta, hai un paradoxo aí. É un paradoxo. Que golpeen os nenos por cada vez que se escape unha palabra en galego. Mas claro, temos un arcebispo que hai un momento que nomean que é galego e chega a ser poeta en galego, temos sacerdotes moi importantes antifranquistas durante a propia ditadura, mas son nomes soltos. Desde as xerarquías, a postura non só é antigalega, senón que é da igrexa máis reaccionaria que nos poidamos imaginar. A igrexa pecou de pensamento, palabra, obra e omisión. Sí. Non sei se queda unha dúbida así pendente, pero creo que xa imos pechar un pouco isto, que xa está alongando. Obrigada de novo a Carlos por aceptar o convite, por presentarnos esta maravillosa panorámica da situación do galego. Obrigada tamén a vos por atender a esta... Sí, Roseli, se me deixes que me lembrei que na liña do que dicía Carlos a unha cousiña, o libro penso que está na biblioteca, se non vai estar. Está na biblioteca do Campus de Álava. E tamén está en el CAR, polo menos durante uns días, por se queredes aí. Mas, en fin, agradecidísimo. Obrigado, Rosalía. E nada, damos por pechado o ciclo, Seminario Internacional de Lingua e Literatura de o 14ª edición, esta 14ª edición. E nada, hasta aquí, moitas grazas por todo.